Baixo a organización do Club Mar de Noia, en colaboración coas federacións galega e española de remo, o vindeiro sábado 30 de setembro vai celebrarse na praia de Ornanda a quinta proba da Liga Nacional de Remo de Mar. A proba única desta modalidade deportiva que terá lugar en Galicia reunirá uns 150 remeiros, chegados dende diferentes clubs de todo o ámbito nacional. Equipos de todo o litoral. O que máis suele haber suele ser do Mediterráneo. Hasta agora as probas que se están realizando está tendo con polo xeral uns 140, 150 participantes, entre 20 e 30 clubes, bueno, xa digo, de tanto do Cantábrico como do Mediterráneo. Trátase dun triángulo con saída na Praia das Gaviotas. A primeira virada vai hacia Punta Batuda, uns casi 1000 metros. Despois viramos hacia máis afora do Espigón de Portosín e entrada na Praia das Gaviotas, no mesmo punto de saída. Os absolutos remarían dúas voltas. Unha volta son 2.500 e os absolutos remarían 5.000. Ademais desta competición, celebrarase tamén o trofeo de promoción para categorías base Memorial José González Capeáns, un dos grandes colaboradores do Club Mar de Noia. O trofeo Capeáns, bueno, que se debe ao noso maior colaborador, desde que eu levo no club dos 11 anos, sempre colaborou con nós, faleceu o ano pasado, estando sempre ao noso pé, entonces debemos este memorial a José González Capeáns. Ademais de diferentes entidades e empresas locais, a proba conta coa colaboración dos concellos de Noia e Porto do Son, que ven neste tipo de competicións, a par do aspecto deportivo, unha boa fórmula de promoción turística para a zona. Para nós é importante porque é a primeira regata de remo de mar que se vai a facer no noso concello, que ademais estamos en colaboración co Concello de Porto do Son, porque o bonito desta regata pois é que a competición se faga dende a praia e a dificultade que temos nas nosas praias por culpa das mareas fai que teñamos que desplazarnos ata a praia de Ornanda, en Porto do Son, para que a competición sexa máis vistosa e podamos disfrutar máis dela. A cita de alto nivel deportivo coincide ademais co 40 aniversario do Club Mar de Noia.